buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Hoy vamos a analizar la actualidad ferrolana y, cómo no, hablaremos de ese pleno que tuvo lugar ayer por la tarde, en el que se trataron diversos temas que preocupan a la ciudadanía, y para hablar de todo esto nos acompaña el portavoz del BNG, Iván Rivas. Muy buenas tardes. Hola, buena tarde, gracias por convidarme. Gracias por venir, porque tenemos muchos temas de los que hablar. Volvemos a eso que comentaba, ese pleno que tuvo lugar el jueves, esa sesión de final de mes, en la que podemos decir que tenía una alta representación de los colectivos de la ciudad. ¿Cómo foi? Ben, eu creo que o pleno que se celebrou no día de onte representa ou deu conta de moitas das demandas que existen na cidade, tanto polos representantes das asociacións vinculadas á diversidade funcional, que reclamaban unha cidade máis accesible, polos veciños e veciñas do barrio de Recimil, que levan anos demandando unha recuperación integral do seu barrio, e creo que todas estas demandas no día de onte quedaron explicitadas, e nalgúns aspectos temos avanzado, e creo que en concreto respecto destas dúas problemáticas, as conclusións ás que chegamos poden permitir que a cidade de Ferrol avance tanto no aspecto de mellorar a súa accesibilidade universal, que creo que vai sendo hora que demos un paso máis e non nos limitemos exclusivamente ao que é a supresión de barreiras arquitectónicas, sino que empecemos a falar de inclusión social e outro tipo de problemáticas. E no barrio de Recimil fomos capaces de, en base a unha moción que presentábamos por parte do Bloque Nacionalista Galego, facer que todos os grupos municipais sexan conscientes de que todo o que se ten feito ata este momento, procesos de regularización, censos, hai unha obviedade, e que non deron o resultado que, cando menos, poderían agardarse polos seus promotores, e que vai sendo hora de que enfoquemos o problema desde outra perspectiva diferente. ¿Cuáles son los problemas, así a grandes rasgos, que tienen? Ben, para nós e para os veciños e veciñas que onte estaban ali, o barrio de Recimil necesita a súa recuperación, pero non só física, e menos a recuperación exclusivamente aparencial, formal, exterior. Necesita a súa recuperación social, acadando unha diversidade das persoas que habitan e que conviven en ese barrio, e o que vai permitir que os conflictos que existen actualmente de convivencia se podan resolver cando os veciños e as veciñas que ali viven sexan conscientes de que forman parte de unha comunidade e que son eles mesmos os que coordinen e sexan capaces de cohabitar con normalidade. Para iso é preciso que colectivos como a Asociación de Veciños conten con espazos para desenvolver as súas actividades. Esta era unha das nosas demandas, ser capaces de dotar nun barrio público aos colectivos que ali desenvolven as súas actividades dun lugar de encontro, mercado, que está absolutamente abandonado, que leva anos en ruína. Debe ser un centro neurálxico non só para reactivación económica, sino para reactivación social. E outro dos aspectos que para nós é fundamental é que a rehabilitación, a recuperación do barrio non pasa exclusivamente pola súa renovación das envolventes exteriores, pasa pola recuperación interior, dotando de flexibilidade a unhas vivendas que permita que ali se poidan aloxar persoas de todo tipo, persoas máis maiores, persoas máis novas, estudantes, traballadores, xubilados, familias, persoas que cohabitan ou que viven soas, e esa diversidade vai facer que Recimil, que é un barrio central para o concello de Ferrol e debe ser unha das súas prioridades, deixe de convertirse en algo que levan moito tempo intentando introducir como idea nesta cidade, e o feito de que é unha carga para o concello vai a deixar de convertirse neso para convertirse non só nunha virtude, sino nun exemplo das súas maiores excelencias. Moción que fue presentada y aprobada por unanimidad, al igual que la situación de los trabajadores del Naval, que ayer, coincidiendo con esos jueves del Naval, una de sus concentraciones fueron por la mañana y por la tarde decidieron desplazarse hasta el ayuntamiento para esa demanda nueva de carga de trabajo. ¿Cómo ve la situación? Bueno, o de demanda nova, creo que si algo se demanda en Ferrol desde hai anos é a reactivación dos asteleiros da ría. Penso que no momento actual, cando menos, deberíamos empezar a sacar algunhas conclusións para non enganarnos a nós mesmos, non? E é que todo o
proxecto ou todos os anuncios que teñen feito en relación coas fragatas F-110 non foron máis que a excusa para desenvolver un novo proceso de reestructuración, procesos que levamos soportando desde os anos 80 e creo que vai sendo hora de que digamos que basta xa, non? E, por tanto, como podemos paliar esa situación inminente, urxente? Pois non hai máis saída que dotar de carga de traballo específica, non unha entelequia, unha abstracción, aos hostaleiros da ría. E a única alternativa que temos é a construcción do buque Ahor. E non porque haxa un capricho ou porque teñamos predilección por ese tipo de construcción, sino porque un buque Ahor permitiría iniciar traballos nos hostaleiros de maneira inmediata e impediría que os traballadores da industria auxiliar sigan na súa dinámica de ser despedidos de todas as empresas que agora mesmo non teñen traballo para desenvolver nos hostaleiros da ría. A segunda cuestión creo que tamén debería ser obvia. Levamos anos confinados ao sector militar. As consecuencias son as que estamos vendo. Despidos permanentes, perda de poboación, unha crise económica sistémica na cidade e na comarca. Quizás deberíamos empezar a pensar que o que necesitamos é diversificar o principal sector productivo que ten esta cidade e deixar de montarnos en telequias sobre que isto vai vivir do turismo. E para eso, o ámbito da construción civil é un ámbito de desenvolvemento básico. O acordo de investidura do Bloque Nacionalista Galego estableceu como premisa para permitir que o presidente do Goberno do Estado fose Pedro Sánchez que os hostaleiros da ría volvesen á construción civil. O Goberno do Estado asumiu eso como premisa. Había tempo que esa idea estaba absolutamente desbotada. Penso que desde aquí deberíamos asumir esa demanda como unha demanda unánime e deixar de seguir mantendo os hostaleiros circunscritos exclusivamente ao ámbito militar, como parece que por parte de algunhas organizacións políticas como o Partido Popular, en concreto no debate que se desenvolveu estes días atrás no Senado, se quere seguir limitando o ámbito de traballo destes hostaleiros ao sector militar. Probadelo que ese debate que se produciu no Senado tiña como punto fundamental que se lle entregasen os terreos nos que se pretende desenvolver o hosteleiro 4.0 o Ministerio de Defensa. Creo que ese é un mal camiño e, ademais, é un camiño experimentado. Quizás sería bo que experimentáramos outras alternativas. Seguimos hablando de otra moción que se trató ayer en ese pleno, presentada por el Partido Popular, en la que se solicitaba la declaración de fiesta de interés nacional a la fiesta de las pepitas. Desde el BNG se abstuvieron. ¿Por qué tomaron esa decisión? Nos abstuvimos porque consideramos que a festa das pepitas, e máis nun día como de onte, donde se aprobaba a declaración do 8 de marzo, ten connotacións que a día de hoxe pensamos que non teñen sentido e que é unha festa que, representando unha tradición que existe na cidade de Ferrol, debería reorientarse e empezar a vehiculizar esa capacidade de expresión cultural mediante outros mecanismos e con outros obxectivos. A obxectualización da muller en este tipo de festividades creo que é evidente e mal faríamos se o negásemos. Por eso, desde o Bloque Nacionalista Galego nos abstivemos, porque pensamos que, independentemente de que se poida declarar unha festa de interese estatal ou interese internacional, sería bo que os nosos comportamentos tiveran certa coherencia e non como aconteceu no día de onte no pleno municipal, cando o resto de organizacións políticas, o Partido Socialista, o Partido Popular, Ferrol en Común, se lles encha a boca cando se debate o punto da declaración do 8 de marzo e despois avalan propostas como esta. El Gobierno socialista lleva 8 meses ya trabajando en el Ayuntamiento. ¿Qué valoración haría de estos meses? Bueno, nos comentámoslo en algún momento ao inicio do ano. Para nós este é un goberno que, se o podemos definir de alguna maneira, sería como unha especie de goberno pijo, un goberno que fundamentalmente se centra nas cuestións aparenciais, formais, no aspecto máis institucional da xestión administrativa e
desde unha perspectiva global, se o resto de actuacións se desenvolveran con obxectivos sociais e en base aos intereses dos veciños e veciñas desta cidade, tampouco sería un problema que para eles fose prioritario ou fundamental dar unha apariencia de corrección institucional. Creo que eso non é o principal problema. Creo que o problema está en que centren o seu esforzo ao longo dos días na que traballan no Concello de Ferrol en mellorar esa imaxe, desde os aspectos máis importantes que afectan a esta cidade, o cambio respecto aos gobernos anteriores, a Ferrol en Común e o Partido Popular, non é sustancial. A política económica se desenvolveu ao longo do ano 2019 en base aos mesmos criterios de austeridade, o urbanismo e a xestión dos espazos públicos vemos que sigue cos mesmos problemas de precariedade, de mantemento de viais e de reordenación de tráfico por un transporte público que siguen mans privadas, a política de xestión do diñeiro público en base a subvencións nominativas siga sendo exorbitada respecto ás de concorrencia e, por tanto, os aspectos máis importantes que afectan á vida cotiá dos veciños e veciñas desta cidade siguen sin resolverse, como é a xestión dos servizos básicos como o lixo ou a auga. Coincide con la de tanto el Ferrol en Común como el Partido Popular, hablan de un gobierno de falta de gestión, de desinformación y además de falta de comunicación, especialmente, lo decía Ferrol en Común, con los socios de gobierno, tanto el BNG como Ferrol en Común, que habían permitido que el Partido Socialista esté gobernando, pero que después, como comentaba Jorge Suárez, no se les tenía en cuenta para temas tan importantes como el documento presupuestario que se les dio 15 minutos antes que dar a conocer a la prensa. Eu creo que eso son excusas que pon o Partido Popular e Ferrol en Común. Creo que eso non é o principal problema que ten este goberno. Non creo que nin Ferrol en Común nin o Partido Popular se caracterizaron pola transparencia, o diálogo e o acordo co resto de organizacións políticas, máis ben, todo o contrario. Pero, independentemente diso, non creo que eso sexa o fundamental, o problema fundamental deste goberno, senón as decisións que adopta. Esta crítica que fai Ferrol en Común e o Partido Popular evidencian que tanto o Partido Popular como o Ferrol en Común teñen a mesma orientación política e que os obxectivos que perseguen, por moito que aparencialmente poidan parecer totalmente diferentes, acaban confluindo nos mesmos argumentos respecto a un tema que acabas de comentar, que son os orzamentos municipais para o ano 2020. Para o Bloque Nacionalista Galego teñen moitísimas carencias, explicámoslo onte no pleno, pero tamén é certo algo que se evidenciou na presentación deses orzamentos e que rachan coa política de austeridade que se desenvolveu ao longo dos últimos 8 anos, tanto por parte do Partido Popular como de Ferrol en Común, na que o gasto público se reduciu ao mínimo, os investimentos eran ridículos, o seu nivel de execución tamén era moi pequeno e o certo é que para o ano 2020 temos o maior nivel de investimentos dos últimos 8 anos, máis de 12 millóns de euros de investimentos. E, por tanto, pensar que o problema deses orzamentos é que non nos dixeron antes que había 12 millóns de euros de investimentos, me parece que é un pouco ridículo e que o único que pretende é ocultar a xestión que eles fixeron, porque, ademais, estes orzamentos, en todo caso, en este aspecto, demostran algo que desde o Bloque Nacionalista Galego levamos reivindicando moitas cousas, levamos reivindicando moito tempo, e é que as cousas, se hai intención política, se hai vontade de facelas, se poden facer. E as excusas que se nos teñen dado respecto de que non se podían facer porque a normativa impedía, que era ilegal, seguramente, a partir destes momentos empecemos a demostrar que eran falsas e que tanto PP como Ferrol en Común actuaron conscientemente aplicando unha política que eu denomino austericidio económico e que vai en persuizo dos veciños e veciñas e en beneficio das grandes empresas
que xestionan os servizos básicos da cidade e as entidades financeiras. Aplaudían en esos presupuestos la necesidad de acudir a un préstamo para desarrollar inversiones, pero también les preocupaba que el Gobierno afirmase que cumplirá los límites de austeridad presupuestaria. Bueno, non nos preocupaba que o Goberno afirmase que cumpliría os límites de austeridade. Nos preocupaba que no borrador de orzamentos municipais se incorpore un enunciado que van a decir como que tendo en conta a experiencia de anos pasados, a previsión de execución deses investimentos novos se reducirá o 30% do orzamentado máis os que xa veñen de anos anteriores e que andaría ao redor dos 6 millóns de euros. Nos preocupaba que ese enunciado fose implementado na práctica e que non exclusivamente non tivera como motivo de incorporación aos orzamentos o axuste das cifras para poder avanzar no proceso de investimento público na cidade de Ferrol e, sobre todo, cando a contratación dun préstamo de máis de 7 millóns de euros para a execución de investimentos e prestación de servizos é unha demanda reiterada do Bloque Nacionalista Galego non a este goberno, sino a todos os anteriores. Desde el Partido Popular hablaban de grandes proyectos, pero que no serían reales, ya que ese informe de intervención determinaba que la previsión de ejecución era del 50%. Ben, como explicaba antes, a previsión de execución é do 30% máis os remanentes. En calquera caso, o que estamos a decir é que esa previsión non pode ser real. E como é previsión, agardemos que eso non se faga efectivo e que, por tanto, superemos con moito ese nivel de execución. Esas son as nosas demandas. En calquera caso, e para tamén deixar claro cal foi a política do Partido Popular, tamén quixera evidenciar que unha execución do 50% de 12 millóns de euros supera con moito a toda a execución do 100% que nunca existiu dos orzamentos do Partido Popular, porque quero lembrar que o Partido Popular no ano 2012 non chegou nin o 30% de execución dos investimentos públicos. E a política que desenvolveu, a política económica que desenvolveu durante 4 anos de maioría absoluta e que despois continuou Ferrol en Común durante os seus 4 anos de goberno, se baseou en reducir ao mínimo o gasto público, en contratar préstamos cando os tipos de interese estaban altísimos para beneficiar as entidades financeiras e devolverlle aos bancos cando os tipos estaban baixísimos. Hoxe, podemos contratar préstamos, non pasa nada, porque temos unha débeda moi baixa e os tipos de interese son baixos. E ten sentido recurrir aos préstamos para desenvolver investimento público, pero non como fixo o Partido Popular. Penso que este tipo de afirmacións, ademais de non ser correctas, demostran unha hipocresía evidente na maneira de facer política e por iso insistía antes en que nós non vamos a caer no argumentario fácil do Partido Popular e de Ferrol en Común de decir que este é un problema de comunicación. Julián Reina hablaba de esa comunicación con respecto a los presupuestos que a partir de esta misma semana se iban a reunir con los diferentes grupos de la oposición para tratar los presupuestos. ¿Se han reunido con el BNG o han concretado alguna fecha para hablar de los presupuestos? Até agora non nos temos reunido, farémolo nos próximos días e a partir de aí intentaremos chegar a conclusións polo ben da cidade con obxectivos concretos, con proxectos non só a curto prazo, sino a medio prazo para resolver moitas das nosas problemáticas que non pasan só por negociar máis ou menos os investimentos, sino por ter un proxecto que se basee en como xestionamos os servizos públicos, como desenvolvemos a política tributaria e deixamos de cargarlle aos veciños e veciñas a responsabilidade de facerse cargo económicamente das servizos que se prestan por parte deste Concello, mentre os outros e outras administracións públicas non pagan un euro en esta cidade, ou como xestionamos o diñeiro público a través de subvencións
que deberían ser con criterios de transparencia y concurrencia competitiva. ¿Cree que tendremos pronto unos presupuestos? ¿Se ve que el resto de las formaciones lleguen a un acuerdo o va a pasar lo mismo que pasó con Ferrol en Común? Ben, eu agardo que este Concello teña o antes posibles uns orzamentos para o ano 2020, porque teño explicado reiteradas veces en anos anteriores que non contar con uns orzamentos mellores ou peores, cun nivel de gasto mellor ou peor, condiciona a posibilidade de executar investimentos e de facer cousas ao longo do ano en que se desenvolven e os anos seguintes. Por tanto, despois de pasar máis de 3 anos sin orzamentos, cuns orzamentos prorrogados no ano 2019, que xa lle advertimos ao Partido Socialista que era un suicidio económico para a cidade de Ferrol, unha das necesidades básicas para o Concello é contar con orzamentos municipais, e eu agardo que o resto de organizacións políticas, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular como o Ferrol en Común, actúen con criterios de beneficiar a cidade e non por intereses partidarios nos que o único que os motive para negociar estes orzamentos sexa sacar rendibilidade electoral e máis ás portas dunhas eleccións o 5 de abril. ¿Qué valoración haría del documento de liquidación del 2019? Bueno, pois creo que demostra dúas cousas, non? Bueno, en xeral demostra que as consecuencias da política de austeridade que desenvolveu o Partido Popular e Ferrol en Común e que basicamente se circunscribe a dous ámbitos. Un, o nivel de gasto, que se reduciu moitísimo ao longo de todos estes anos, e o ano 2019 así se demostra, con 13 millóns de euros sin gastar, 1,22 millóns de euros de superávit, e que ao mesmo tempo incumplimos a regla de gasto. Co cal isto demostra a contradición das leis supostamente de estabilidade orzamentaria, que o único obxectivo que teñen é reducir o gasto público. E a outra evidencia, outro dos problemas que ten esta cidade, que nesta liquidación se demostran, é que en esta cidade hai entidades, administracións que non pagan e que non pagan de maneira importante e que eso nos xenera un problema de ingresos, un problema fundamental, porque con ese diñeiro poderíamos desenvolver proxectos, investimentos e resolver moitos dos problemas que ten esta cidade. A autoridade portuaria deixa de ingresar 600.000 euros ao ano en esta cidade, en Navantia, 1,4 millóns de euros que decide non pagar de IBI. O Ministerio de Defensa xa sabemos que polas propiedades afectadas non ten pensado aboar un só euro, pero que tampouco fai, ninguén llo reclama respecto das desafectadas, pero empresas como Emafesa, que xestiona os servizos básicos en esta cidade, como é a auga e a depuración, deixa de aboar o canon, polo cal ten o dereito de recaudar e prestar ese servizo, 1,4 millóns de euros ao ano, que os ferroláns deixan de recibir porque ninguén lle reclama a Emafesa que pague ese canon desde o ano 2015. E isto quere decir Partido Popular, Ferrol en Común e Partido Socialista. Creo que, primeiro, temos que recaudar o diñeiro que por lei, por acordos, por necesidade ten esta cidade para, segundo, desenvolver investimento público e deixar de non gastar nunha cidade que, curiosamente, cando menos gasta, menos posibilidades ten de gastar. E a realidade é teimuda, e vemos que a situación de Ferrol, se algo necesita, é que gasten diñeiro en ela. De otro gasto le quería hablar. El Partido Popular advertía que los ferrolanos pagaban 2,2 millones por el servicio de residuos sólidos urbanos, mientras que Sogama, la empresa que lo llevaba a cabo, se le pagaba 1,6 millones de euros. Por lo tanto, quedaban ahí 600.000 euros en tierra de nadie. Bueno, primeiro, non son 600.000, que son 400.000, e segundo, o Partido Popular é moi cínico, porque foi o Partido Popular que incrementou o recibo de Sogama cando gobernaba Rei Varela un 34%, sin que se justificase cal era o motivo polo cal o facía, que basicamente era porque o Partido Popular no goberno do Estado eliminaba as primas ás renovables, que era un dos mecanismos que tiña a Sogama para xenerar ingresos mediante a queima deses residuos. Esa suposta eliminación dese incentivo nunca aconteceu porque se lle deu un carácter excepcional á empresa Sogama e, por tanto, ese incremento ao 34% nunca estivo justificado, pero nunca se rebaixou nin se volveu
o punto de partida. E isto fixo o señor Rei Varela cando gobernaba esta cidade con maioría absoluta. Segundo, a ordenanza fiscal que xestiona e que decide aplicar este recibo aos veciños e veciñas desta cidade é herdeira da que deixou implementada o Partido Popular, e a diferenza de importe entre o que factura Sogama e o que recauda Urbaser ten que ver con que nesa ordenanza se recolle que os veciños e veciñas desta cidade pagan por recoller 30.000 toneladas de lixo ou enviar a Sogama 30.000 toneladas de lixo, cando na realidade estamos a enviar 24.000. É moi sinxelo facer esa corrección na ordenanza fiscal, pero nin o Partido Popular, nin Ferrol en Común, nin o actual goberno socialista quixeron adoptar esta medida, e sobre todo cando estamos a falar de un servizo que leva sen contrato desde o goberno do Partido Popular. Por eso digo que vir aquí a denunciar este tipo de situacións que creo que demostra que os veciños e veciñas non teñen gobernos municipais que defendan os seus intereses, pero vir aquí a denunciar esta situación cando unha das partes responsables de que estemos así é o mesmo Partido Popular non se pode calificar de outra maneira que como cinismo. Anteriormente hablaba de esas elecciones gallegas que se han adelantado al 5 de abril con el comienzo de la Semana Santa. ¿Qué le parece esta fecha y qué cree que es lo que va a pasar? Bueno, eu, por empezar polo final, penso que o Bloque Nacionalista Galego está nun proceso de ascenso. Segundo, penso que se existe unha alternativa para o futuro deste país pasa porque o Bloque Nacionalista Galego sexa unha das súas referencias do novo goberno, e penso que no contexto actual o Partido Popular ten moitas dificultades para poder repetir no goberno, vai ter moitas dificultades para poder repetir no goberno da Xunta, por moito que adopte decisións como adiantar estas eleccións o 5 de abril exclusivamente por intereses electorais partidarios do Partido Popular e facendo seguidismo do que acontece no país vasco e nunca en base ás necesidades que poidan ter os galegos e as galegas, por moito que agora o lobo se vista con pel de cordeiro e enuncie reiteradamente que está para defender os intereses dos galegos e das galegas despois de comportarse de maneira tan sumisa e tan seguidista das decisións que se teñen adoptado no goberno do Estado, tanto por parte do Partido Popular como por parte do Partido Socialista. ¿Cree que la situación que hemos vivido con las elecciones generales se repetirá o va a haber un cambio, por lo tanto, en las elecciones gallegas? Ben, eu creo que nas eleccións galegas, como xa decía, haberá un cambio sustancial, e ese cambio pasa fundamentalmente porque o Bloque Nacionalista Galego vai a experimentar un importante repunte electoral, e creo que eso é moi positivo non só para o Bloque Nacionalista Galego, que o é, senón para o conxunto do país, porque si é certo que alguén ten exclusivamente centrados os seus intereses na defensa das necesidades dos galegos e das galegas é o Bloque Nacionalista Galego. E creo que no contexto actual, no contexto político actual do Estado, os galegos e as galegas son conscientes de que necesitan que alguén os defenda, que alguén defenda os seus intereses, que o defenda en Madrid e que o defenda desde aquí, e que ademais o faga con contundencia e con coherencia, e que deixemos de ter gobernos como os que levamos soportando ao longo dos últimos 10 anos que pretenderon aniquilar a lingua galega mediante o suposto decreto do plurilingüismo coas consecuencias evidentes, que aplicou a austeridade económica e nunca lle reclamou a modificación do sistema de financiamento ao Estado español, ou que se erixen agora como en
salvadores das competencias autonómicas despois de que durante 10 anos non se reformase un estatuto de autonomía que foi reformado en a maioría das comunidades autónomas do Estado español, incluído Andalucía, Cataluña ou calquera outra. Iván Rivas, muchas gracias por venir esta tarde a Espacio Abierto. Gracias a vos por convidarme. Y gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web, en las redes sociales o en el propio canal de YouTube. Que tengan un feliz fin de semana.